Sí, é diso. E non dá pasado. Podemos, sí? Bueno, pois, como sempre, moi bo día e, como sempre, tamén moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa na que queremos informar do contido desa xunta de portavoces que vimos de celebrar, en a que concretamos pois a orde do día do pleno que se celebrará a vindeira semana, pero non se nos pode esquecer, non podo pasar por alto que esta xunta de portavoces coincide cun feliz aniversario. Cúmprese un ano da data das eleccións autonómicas nas que os galegos voltaron a confiar maioritariamente no Partido Popular de Alfonso de Rueda, donde o presidente conseguiu a súa primeira maioría absoluta para seguir gobernando Galicia dende a estabilidade e o sentidiño. Foron 12 meses nos que o presidente Rueda xa deu mostras do seu xeito de gobernar e de cumprir eses máis de 800 compromisos recollidos no programa electoral co que se presentou ás eleccións. E podemos e queremos destacar que a día de hoxe 2 de cada 3 daquelas propostas recollidas no programa electoral ou ben xa están cumpridas ou ben están iniciados os pasos para que se fagan realidade. En concreto, podemos poñer con orgullo enriba da mesa compromisos que xa son unha realidade, como, por exemplo, a gratuidade das matrículas universitarias, o reforzo da formación profesional, as 2.000 vivendas públicas que xa están en marcha ou a baixada dos impostos, como non as facilidades para que as mulleres que se queiran someter a tratamentos de fertilidade poidan acceder a eles, o plan de choque en dependencia, o rescate das autovías con peaxes na sombra ou a posta a disposición das empresas de solo público gratuito durante 8 anos para facilitar a súa implantación. Nos imos seguir gobernando, centrados no que realmente preocupa e necesitan todos os galegos, deixando para PSDG e BNG a demagoxia e esa continua difamación a que xa nos teñen acostumados, sen iniciativas que aporten algo novidoso ao que xa está facendo a Xunta ou viables coas que poder complementar a acción do goberno de Alfonso Rueda. Pero iso sí, con continuas faltas de respeto a conselleiros e funcionarios públicos, como pon de manifesto, por certo, un recente exemplo do sindicato satélite do Bloque Nacionalista Galego. Esa indignante e sexista caricatura da conselleira de Política Social que coñecemos onte e pola que aínda estamos á espera de que o tan cacarexado feminismo galego rexeite e pida a retirada desa campaña e unha rectificación pública desta flagrante falta de respeto a unha conselleira que, por enriba de todo, é unha muller traballadora e respetable que debe merecer a mesma consideración que calquera conselleiro, sexa do xénero que sexa. Desde o Grupo Popular, dende logo, imos seguir centrados nos problemas de Galicia, fuxindo de demagoxias e falsidades que só buscan o titular fácil. E unha das cuestións que máis nos preocupa neste momento é que o Goberno Central atenda a solicitude unánime realizada dende este Parlamento en varias ocasións para que se transfira a AP9 a Galicia. Levamos 19 prórrogas no Congreso, 19 prórrogas ao prazo de presentación de emendas á proposición de lei para a transferencia da titularidade da AP9 a Galicia. Prórrogas que chegan ata as 34 se contabilizamos as habilitadas pola mesa do Congreso dende a chegada de Pedro Sánchez a Moncloa. E creo que todo isto pon de manifesto que o nulo interés do Partido Socialista en tramitar esta transferencia a Galicia manexando o seu antollo a presidencia da mesa do Congreso. Polo que, dende o Grupo Popular, imos insistir unha vez máis nesta cuestión a través dunha proposición non de lei que exixe o desbloqueo pola mesa do Congreso e pola súa presidenta
da tramitación da proposición de lei orgánica de transferencia da titularidade da APnove, acordando de xeito inmediato a finalización do prazo para a presentación de enmendas para que permitir que este texto legislativo avance definitivamente cara ao debate da súa aprobación. Ademais, incluímos nesta ocasión, nesa iniciativa, que o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible avalía a oportunidade do rescate da APnove, tendo en conta que coas novas bonificacións das peaxes anunciadas polo Goberno Central e que esperemos que algún día se fagan realidade, tanto as anunciadas para a AP9 como para a A53, o custo de indemnización polo rescate e o custo das bonificacións ata o final da concesión supoñen importes moi semellantes. A segunda das proposicións non de lei que imos defender no pleno da vindeira semana ten que ver coa recuperación do 100% da bonificación polas baixas de maternidade. Como vostedes saben, ata a última decisión do goberno do señor Sánchez, cando un empregado se atopaba en baixa por maternidade ou paternidade e se realizaba un contrato de interinidade para cubrir esa ausencia, os seguros sociais do empregado sustituído estaban completamente bonificados. Estaban bonificados ao 100% durante o período íntegro desa baixa. Desde setembro de 2023, o goberno do señor Sánchez fixo desaparecer esta bonificación, sendo sustituída por unha fixa de 366 euros sobre a cotización do empregado en situación de baixa. Nestas circunstancias, a empresa vese perxudicada por esta normativa nova, xa que debe aboar a diferencia entre a contía real dos seguros sociais e eses 366 euros de bonificación. E, a noso entender, estas medidas representan un risco para a estabilidade persoal das persoas que sustitúen aos traballadores durante situacións vinculadas ao nacemento ou ao cuidado deses menores, así como tamén no exercicio de atención aos menores lactantes ou aos riscos asociados ao embarazo ou lactancia natural. Polo que, dende este grupo parlamentario, consideramos que a bonificación á contratación nestes casos resulta esencial para avanzar na materialización dos dereitos das mulleres e promover unha participación máis equitativa dos homes nas responsabilidades dos coidados. Dentro do apartado de preguntas ao Goberno galego e coa vista posta na anunciada reunión do Consello Xeral de Política Fiscal e Financeira anunciada polo Goberno de España, queremos coñecer cal é a valoración que fai o Goberno galego respecto da actuación do Goberno central no relativo á actualización das entregas á conta, logo dese cambio discrecional de criterio para tentar forzar a aprobación das medidas exixidas polos seus socios de goberno. Unha decisión arbitraria que no caso de Galicia supón unha reducción das entregas á conta de 700 millóns de euros respecto das que se comunicou a comenzos de ano. 700 millóns de euros de baixa. A segunda das preguntas ten que ver coa sanidade e a atención nos hospitais comarcais e, en concreto, o que queremos é coñecer o resultado das medidas postas en marcha pola Xunta de Galicia para incentivar a cobertura de prazas nestes hospitais comarcais, logo que, como recordarán, se impulsara a provisión de postos de difícil cobertura a través do concurso de méritos ou que se decidira outorgar unha maior puntuación aos profesionais que presten os seus servicios neses hospitais comarcais. Por último, a nosa terceira pregunta, no vindeiro pleno, céntrase na evolución e a finalidade das axudas extraordinarias ao retorno que ofrece a Secretaría Xeral de Migración, unhas axudas que están dirixidas especialmente a facer fronte aos gastos derivados do seu regreso a Galicia. Con isto quedaría conformado as nosas propostas para ese pleno e, por último, informar tamén que durante a Xunta solicitamos información máis polo miúdo da interrupción premeditada, planificada, coordinada, ao noso entender, intolerable que tuvo lugar durante o pasado pleno. E igualmente intolerable nos parece que grupos políticos aparen actuacións claramente antidemocráticas, como son, dende logo, a interrupción deliberada dunha sesión plenaria do máximo órgano de representación e debate de Galicia.
Nos entendemos que neste Parlamento se ten que garantir que calquera grupo político se exprese con total liberdade e entendemos que cando lle corresponde tamén intervir o Goberno de Galicia debería facelo exactamente nas mesmas condicións. Parece ser que hai quen aplaude que esas condicións non sexan as mesmas e consideran que o Goberno de Galicia, o Goberno que se configurou despois de ser mayoritariamente apoiada polos galegos, pois a representación do Partido Popular de Galicia non ten dereito a expresarse coa mesma liberdade coa que deben de facelo os grupos políticos. Nos consideramos que todos estamos sometidos ás mesmas reglas e, polo tanto, o tratamento ten que ser equitativo para todos. O gallá esa convicción no futuro sexa compartida por todos os que ocupamos un escano neste Parlamento de Galicia. E pola miña banda, máis nada, poñome a vosa disposición por si queredes algunha aclaración ou formularan algo cuestión sobre este ou calquera outro tema. Perdón, sí, comparece o conselleiro de Cultura para informar sobre as previsións en materia de I+D+I da súa consellería. Esa será a comparecencia coa que abriremos o pleno despois do debate dunha proposición de lei do Bloque Nacionalista Galego. Perdón, de Educación. De Educación. Disculpade o erro, son rescoldos do pasado. Pero sí. O conselleiro de Educación efectivamente vai a comparecer para informar das previsións da súa consellería en materia de I+D+I. Home, non vamos a restar interés ao debate, vamos a esperar a que se produza e ali manifestaremos cal é o noso posicionamento ao respecto. Algúna outra cuestión? Non? Pois moitísimas gracias e vémonos estes días.